A marca do camiño de Santiago está consolidada, señor conselleiro. Un plan estratégico debe fundarse en políticas de protección da nosa riqueza cultural, paisaxística e medioambiental. Impulsar estrategias multifuncionais a prol dunha conservación activa que realmente garanta a sostibilidade. Ben, alegrámonos de que vostede estea traballando tanto no Xacobeo, gustaríanos que traballase máis polos sinais de identidade e polo ecosistema cultural galego. Pero, bueno, alegrámonos tamén, vostede se incorporou algunhas suxestións feitas, por exemplo, por compañeiros e compañeiras de Compostela Aberta, como que fixeron moitísimo fincapé na cuestión da descentralización e da desestacionalización. E o importante de todo isto é que xere emprego estable e de calidade. Claro que son moitos cartos, claro que pode xerar moito emprego. A cuestión é que non veñan todos os turistas a nivel soamente nos anos xacobeos, pero hai unha contradición. Vostedes fartanse de falar de 2021, 26, 32. Nos queremos que veñan visitantes dunha maneira descentralizada e dunha maneira realmente racional e sostible. Hai que evitar o impacto masivo e a Xunta está facendo ás veces todo o contrario.